Saúdos, como están? Segundo día consecutivo de boas noticias para Santiago. Onte coñecíamos que a construción da variante da Aradas está un pouco máis preto e hoxe soubemos que outra infraestructura moi agardada, o túnel de Conxo, será unha realidade máis pronto que tarde. O alcalde anunciou que o Goberno central aceptou unha emenda aos orzamentos xerais do Estado que aumenta sensiblemente as partidas asignadas ao paso inferior tanto para 2013 como para 2014. Deste xeito, Ángel Currás confía en que as obras arranquen este mesmo ano. O problema que temos é que non temos a primeira parte, non se está actuando con celeridade. Aí puxose en marcha unha comisión de investigación. Nos entendemos que os seus traballos están demorando demais e que xa deberíamos ter nestes momentos polo menos unhas conclusións que permitan xa o establecemento de responsabilidades e as hai. Nos cos datos que temos previos a esta comisión diríamos que sí, pero bueno, haberá que esperar a esas conclusións, non? Porque o que non é normal é deixar que esta cuestión apodreza aí no tempo. Rafa Vilar facía estas declaracións na Praza do Toural, onde o BNG estivo este mediodía repartindo información sobre a situación que atravesa o Concello de Santiago a raíz das operacións Manga e Pokémon. No reparto de material informativo participaron o concelleiro Rafa Vilar e a vicerresponsable local do bloque Lucía Vázquez. O BNG quere explicarlles aos composteláns por que están a reclamar a dimisión en bloque de todo o goberno local despois das operacións Manga e Pokémon e tamén a raíz das denuncias de acoso por parte de dous funcionarios municipais. Para iso, os nacionalistas teñen organizada unha charla informativa mañá a partir das 8 da tarde na Biblioteca Ángel Casal. Trátase, segundo o BNG, de dar conta da situación de parálise que atravesa o Concello de Santiago. Un Concello que está paralizado, como vimos denunciando, cun Partido Popular que está acusado prácticamente de todo o acusável, de acoso, de soborno, de desvío de capitais, é dicir, unha cousa insuperável. Cada vez isto parece máis, non? Parecense máis a unha mafia siciliana que o goberno da capital do país. Ante esta situación, a veciñanza está carente de información e preocupada, e o BNG pois decide convocar mañá ás 8 da tarde na Biblioteca Ángel Casal unha reunión pois para informar da situación, porque os veciños, como é lóxico, precisan saber cando o goberno vai volver á normalidade e se vai volver a unha xerencia estable da cidade que neste momento atópase nun total desgoberno. Regresamos ao Pazo de Raxoi. O PSOE presentou esta mañá unha proposición relacionada cas axudas ás hipotecas. Segundo a concelleira Mercedes Rosón, o PP está a denegar esas subvencións vencelladas ao Plan de Vivenda 2005-2008. Isto tradúcese en que máis de 3.000 familias de Compostela verán aumentado o seu préstamo en ata 180 euros mensuais. Aínda que é un real decreto aprobado en xullo, poucos coñecían que o Goberno do Estado pechou o grifo cas axudas ás hipotecas outorgadas a aqueles que adquiriron vivenda protexida. No caso de Galicia, esta medida afectalles aos propietarios de pisos vencellados ao Plan de Vivenda 2005-2008, pero tamén a aqueles que estean a espera de recibir a súa casa. Estas subvencións dábanse cada 5 anos, polo que aqueles que as teñan que renovar de agora en adiante atoparánse con que terán que pagar ata 180 euros máis o mes polas súas hipotecas. En Santiago, isto afectarálle a preto de 3.000 familias. Estes propietarios, estes veciños e veciñas de Compostela sexan conscientes de que a súa hipoteca vaise a incrementar considerablemente e que ese incremento oscilará entre os 150 e 180 euros ao mes, pois realmente vai a ser un problema familiar importante polo escenario no que estamos vivindo e que ten moitísimo que ver ca situación na que se atopa a nosa cidade e a situación na que se atopa Galicia. A través dese plan de vivenda fixéronse moitos dos pisos dos barrios de Ponte Pedriña, Volta do Castro ou Meixón Frío. Na proposición, Mercedes Rosón quere que o Concello inste a Xunta que asuma esas axudas para que, dixo, Núñez Feijóo non se convirta nun promotor máis dos desafiuzamentos. En materia cultural falámoslles dunha proposta que se porá en escena o domingo no Teatro Principal e que vai dirixida a toda a familia. Trátase do clásico Crebanoces, pero convertido nun espectáculo de Moni Creques con música en directo a cargo da banda municipal. A entrada é de balde.
No marco da programación infantil e familiar, a Banda Municipal de Música volve implicarse ca cidade e desta vez faino cos máis pequenos da casa. Será a través da súa participación no Quebranoces, un espectáculo de monicreques creado por títeres con Sacha, no que a agrupación compostelá porá a música en directo. É moi importante que a banda este vinculada en distintas facianas da programación cultural da cidade, non simplemente neses tradicionais concertos dominicais ou do xoves e do domingo no verán, senón que este involucrada noutros proxectos como saben sendo dende hai 2 aniños ou 2 aniños e medio nos programas didácticos do Auditorio de Galicia e, bueno, agora abrimos un pouquiño máis esta presenza na cidade con esta participación da banda dentro da programación infantil e familiar que tivo realmente un arranque moi brillante. No espectáculo, Sacha, o actor que lle dá vida aos bonecos, utiliza distintas técnicas como as siluetas ou os bocóns. A obra xa puideron ver a semana pasada varios grupos de escolares no auditorio, aínda que é a primeira vez que se fai en fin de semana e dirixida ás familias. O espectáculo será o domingo 17 ás 12:30 do mediodía no Teatro Principal. A montaxe está recomendada para nenos de a partir de 3 anos. A entrada é de balde. Poderánse recoller as invitacións na billeteira do Principal. Imos ao teatro! Veña, imos todos. Nos preparamos pola mañán e imos todos ao teatro. Sí, ás 12:30 no teatro, onde veredes a preciosa historia do noso Quebranoces, o noso valente Quebranoces, pero con músicos en directo, coa banda municipal completa. Buah, que pasada! Non o perdo, nin de coña! Contámoslles tamén co Departamento de Xuventude quere que sexa a propia mocidade de Santiago a que deseñe unha nova imaxe para a Concellaría e por iso que ven de convocar o primeiro certame de Creación Imaxinarte 2013, un concurso co que o Concello quere premiar a creatividade dos máis novos. Os participantes deberán deseñar un logotipo onde apareza, iso sí, a palabra xuventude. Os que se presenten tamén terán que inventar 2 cartéis, un do programa de actividades da Concellaría e outro do concurso Música Xove. Poderán participar todos os rapaces de secundaria, bacharelato ou formación profesional dos centros de Santiago. Os traballos poderán presentarse no Departamento de Xuventude dende mañá e ata o 30 de abril. Esta presentación foi a primeira que se fai dende que Rebeca Domínguez asumira a Concellaría de Xuventude que ata agora dirixía Adrián Varela. Despois da reestructuración que sufriu o goberno municipal e para evitar que se podan producir fendas entre a saída dun concelleiro e a entrada dun concelleiro novo, como é o caso do Departamento de Xuventude e outros nos que houve reestructuración, pois o que estamos a facer é, como me explicaba o meu compañeiro, traballar conxuntamente, pechando os proxectos que quedaban pois un pouco pendentes á saída do concelleiro, neste caso de Adrián Varela, na miña entrada como nova concelleira de Xuventude e, bueno, ademais de pechar estes proxectos, dicía que estaban pendentes conxuntamente, a nosa idea e o noso obxectivo é pois continuar planificando de cara ao futuro. E achegámonos ao Instituto Rosalía de Castro, que este mediodía inaugurou unha exposición ca que celebra a maioría de idade, os 18 anos do Premio de Narrativa Arcebispo Juan de San Clemente. Este é un certame que lle dá o protagonismo aos alumnos de bacharelato, que son os membros do xurado que elixe os gañadores. Son xa 18 edicións dos Premios Literarios Arcebispo Juan de San Clemente e o Instituto Rosalía de Castro quixo celebrar este cumpleanos cunha exposición que fai un percorrido polas obras gañadoras do certame. Os primeiros, alá por 1995, foron Suso de Toro pola obra Tic Tac, Mario Vargas Llosa por Lituma en los Andes e Tariq Ali por A la sombra del Granado. Os últimos premiados este mesmo ano son Xavier Queipo por Extramunde, Marina Mayoral por Deseos e Peter Stan por 7 años. Como saben, o Premio Arcebispo Juan de San Clemente ten a singularidade de que o seu xurado está composto por alumnos de bacharelato do Instituto Rosalía de Castro e de 4 institutos máis elixidos por sorteo, un de cada provincia galega. E aínda do eido da cultura, a compañía Teatro do Aquí presentaba hoxe a proposta K que se suma a homenaxe o que fora o seu creador Roberto Vidal Beloaño, a que en este ano se lle dedica o Día das Letras Galegas. Farao levando aos escenarios a obra Criaturas, unha das últimas comedias escritas polo dramaturgo compostelán. En Santiago poderase ver os días 16 e 17 de maio.
Teatro de Aquí tiña claro que debía sumarse a homenaxe a Roberto Vidal Bolaño, o seu creador e director ata a súa morte. O que non era tan doado era elixir a obra ca que facelo. Finalmente será Criaturas, unha das últimas comedias que escribiu o dramaturgo, o que este ano se lle dedica o Día das Letras Galegas. O espectáculo foi o elixido porque para a compañía pode considerarse un clásico. Nel, Vidal Bolaño utilizaba o mito de Frankenstein para facernos reflexionar sobre o ser humano. Penso que é un espectáculo de frustración, por unha parte, e de expresión do máis profundo do ser humano. E que, polo tanto, neste sentido, pese a que poida ter referencias temporais a situacións concretas, sociopolíticas e demais, do que está a falar é, pois, como todos os que consideramos clásicos, é do ser humano. Os actores Belén Constenla, Marcos Orsi, Vicente de Souza e Xoan Carlos Mejuto forman o elenco de Criaturas, representada por primeira vez no ano 2000 e que gañou os premios Max e María Casares. A obra está coproducida por Teatro do Aquí e o Centro Dramático Galego, que este ano ten máis motivos ca nunca para celebrar o Día das Letras Galegas. É certo que non todos os anos o autor que vinculado coas letras galegas, designado como tal pola Academia das Letras Galegas, ten un papel tan relevante na dramaturxia, no ámbito do teatro. E, polo tanto, este ano tiña que ser o ano en que desde o Centro Dramático se fixese un esforzo especial para poder celebrar, difundindo socialmente, que en definitiva o que ten que facer o Centro Dramático, a obra, parte do que foi o legado artístico e creativo de Roberto Vidal Bolaño. A xira de Criaturas terá parada en 8 localidades galegas. En Santiago teremos 4 oportunidades para ver a obra, os días 16 e 17 de maio e o 12 e o 15 de decembro. Tamén haberá representacións en Teo e en Brión. E facemos ainda unha parada na Praza do Obradoiro, que hoxe acolleu un chamativo acto para promocionar o partido de rugby que se xogará o próximo sábado en Compostela. Trátase dun encontro oficial dos Seis Nacións B entre España e Portugal no Estadio de San Lázaro a partir das 6 da tarde, pero os protagonistas do acto deste mediodía foron preto de 300 nenos de colexios de Santiago. Os rapaces participaron nunha gran melea que tamén se sumaron xogadores e técnicos da selección española de rugby e tamén o concelleiro de Deportes Adrián Varela. Ao longo de toda esta semana haberá outras actividades para promocionar ese deporte, como charlas en centros educativos, unha recepción no Pazo de Raxoi e un acto mañá mesmo na Catedral de Santiago. Sábado, os campos de atletismo e hóquei da USC acollerán un torneo de veteranos nos que se prevé a participación de 250 persoas repartidas en 12 equipos. As entradas pro partido oficial custan entre 7 e 10 euros. Os menores de 14 anos poderán entrar de balde. Pois anoten todos estes actos relacionados co rugby, pero tamén outras propostas que lles achegamos na nosa axenda cultural. E antes de coñecer as previsións do tempo para os vindeiros días, imos ver as imaxes que nos deixaba este frío en Santiago, e que despois de 3 anos a neve regresou a Compostela. O frío fixo que as primeiras folerpas de neve empezaran a caer onte pola noite e esta mañá foron moitos os puntos de Santiago que apareceron cun manto branco. A neve, iso si, non tardou en desaparecer da maioría da cidade, pero deu de sí para que, sobre todo, os máis cativos se enfrontaran nas clásicas guerras de bolas de neve. As previsións de Meteo Galicia apuntan a que o venres as temperaturas volverán caer, así que, quen sabe, se non volveremos desfrutar destas fermosas estampas da nosa cidade. Pois imos ver polo miúdo cales son esas previsións de Meteo Galicia pros vindeiros días.
Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Galicia quedará mañá nunha situación intermedia entre un anticiclón e un centro de baixas presións. Así teremos chubascos na metade norte e no leste, que serán de neve por riba dos 600 metros pola mañá e dos 800 pola tarde. As temperaturas subirán e os ventos soprarán do norte, moderados no litoral e frouxos no interior. No venres teremos bancos de néboa matinais que darán paso a ceos pouco anubrados. Xa cara a noite as nubes irán en aumento e empezará a chover no litoral atlántico. As temperaturas subirán e os ventos serán frouxos do sur. Para o sábado agárdanse ceos anubrados e chuvias que serán máis generalizadas e persistentes a partir do mediodía. Os ventos serán moderados do sur. As temperaturas mínimas subirán de xeito moderado e as máximas baixarán. Mañá en Santiago teremos ceos con intervalos anubrados e chuvias que serán máis persistentes pola mañá e desaparecerán cara a noite. Os ventos soprarán frouxos do norte e as temperaturas subirán lixeiramente. A mínima será de 1 grao e a máxima quedará en 9. Os ceos presentarán intervalos anubrados no venres e xa cara a noite aparecerán de novo as chuvias. Os ventos serán frouxos de dirección variable e as temperaturas manteránse sen cambios significativos. Para o sábado agárdanse ceos cubertos con chuvias persistentes durante toda a xornada. Os ventos serán moderados do sur e as temperaturas subirán de xeito notable. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. A información do tempo rematan as novas, unhas felicitacións de cumpleanos e regresamos nun minuto co preguntoiro, non se movan.